Buscache o hat-trick ou... Estaba aí buscando, pero o Mister sacoume no 70, no 72, máis ou menos, e non houve maneira de hat-trick. Pa ovación da Moreira tamén, home, iso fano moitos adestradores. Ovación, eu pensei eso, dixen, será pa ovación, pero casi prefería esperar para buscar o hat-trick. Aí vemos que non hai fora de xogo, mira. Ui, pa mí, o Ombreiro... Bueno, non hai VAR, que máis dá, non? Hai VAR con B. Non hai VAR. Levo casi un ano con Carliños, pero ainda non sei se é zurdo ou diestro ou apenas é malo cas dúas. Unha vez máis, non sei, é o que tiña que aguantar día a día. Pero el sabe o que pasa os viernes na finalización, por eso dice. Estaba ben en Barbadas, o sea, estaba xogando, estaba tendo minutos, pero sí que é verdad que perderá un pouco a ilusión pro fútbol, que non disfrutaba tanto, entonces decidí volver pa casa, xogar cos amigos, para volver a recuperar un pouco a ilusión, e creo que fixen ben, que estou conseguindo. Sí, ten que ser o ano, porque ao final sempre estamos en un sube-baixa constante xa de fai anos. Creo que o Antela ten infraestructura para estar en preferente asentado mínimo e a directiva pois máis do mínimo.